Ola, somos Icía, Lía, Aldara e Xavi, da clase terceiro A do Cruceiro de Canido. Imos a entrevistar ao cantante Andrés Suárez. Somos a túa emisora. Escoítanos. Ola, Andrés. Hola, moi boas. Cantos anos levas cantando? Moi boa pregunta, Cantos anos levo cantando? Déixame pensar. Creo que 25 anos. Cal foi o primeiro instrumento que aprendiches a tocar? Tamén é moi boa pregunta, porque non me lembro moi ben. Penso que o primeiro instrumento que aprendín foi no Conservatorio de Ferrol, que é unha cidade moi bonita, foi o piano. O piano foi. Cantos instrumentos sabes tocar? A ver, é que esa tamén é unha pregunta moi boa, porque depende. Tocar ben ou tocar mal? A ver, tocar mal toco moitos, pero moi mal. E tocar que estudiara, que é moi importante estudiar, hai que estudiar, Que eu estudiei piano e máis guitarra. Escribes as túas cancións? Sí, eu escribo as miñas cancións porque son cantautor. Un cantautor é unha persoa, un home ou unha muller, que escribe as súas cousas e tamén as canta. E tamén as toca con instrumento. Eso é ser un cantautor. Cal foi a túa primeira canción que gravaches? Ui, esta é unha pedazo de pregunta, porque a ver se me lembro, porque fai moitos anos. Primeira canción que eu gravei. Non sei se me lembro. Penso que se chamaba Diana e gravei no en Santiago de Compostela, pero penso que fai como a 20 e pico anos. Teño que facer máis memoria, pero penso que se chamaba Diana. Cal foi a túa primeira actuación? A miña primeira actuación, sabes onde foi? Nunha cidade que eu quero moitísimo, que chamase Ferrol, e había un instituto onde eu iba con meu mellor amigo que chamábase Brais, e o instituto chamábase Concepción Arenal. Entón ali facían un recreo a mocedade coa lingua, que era cantar no recreo. Eu cantei aí cando tiña, penso que 14 anos. Cal é a túa canción favorita? A miña canción favorita do mundo mundial. Sí. Deixa-me pensar, Dame un minuto porque teño que pensalo ben. Penso que Yolanda de Pablo Milanés. Cales son os teus cantantes de referencia? Os meus cantantes... A ver, teño moitos, pero vouche dicir algúns. Vouche dicir Ana Belén, vouche dicir Andrés do Barro, vouche dicir... A ver, quen máis? Juan Luis Guerra. E Robe, tamén Robe, gustaba moito. Sabemos que tocaches no Metro de Madrid. Como foi esa experiencia? Sabedes máis do min que eu mismo, Pois mira, o Metro de Madrid foi unha experiencia moi hermosa, moi velida, porque Madrid é unha cidade moi grande, onde pasa moitísima xente para ir ao traballo ou ver a familia no metro. Entón escoítate moitísima xente. Entón a experiencia foi moi bonita, porque cantas para xente que non coñeces, a xente detense uns minutos, escoítante, e era moi fermoso. De neno tamén gustabache cantar? Sí, de neno eu cantaba todo o día. Tiñan locos os meus pais, os meus avós, porque estaba todo o día cantando. Gústame moitísimo a música. De neno cantaba moito. Non sei se ben ou mal, pero cantaba. Os teus pais tamén son cantantes? Non, os meus pais non cantan. Bueno, a miña nai canta moi ben, pero non profesionalmente, Non se dedican a música. Pero sempre escoitábamos moitísima música na casa, eso é verdade, Sempre había cintas e CDs, películas de música e cancións, entón crecín e cantei gracias aos meus pais, porque tiñan sempre música no coche. Pero cantar como tal, non cantan. Agora que viaxas tanto, que é o que botas máis de menos de Galicia? Cuidado, vaya pregunta. Mira, o que
máis voto de Galicia, ao menos, é Galicia. É a miña fillada, os meus amigos, a miña xente, os meus pais, que viven en Pantín, que está moi preto do Ferrol, xa o sabedes, os meus irmáns, que viven en Ferrol. Bótase moitísimo de menos a familia. Tedes que estar moito coa familia, porque logo, cando paste maior e marchas da casa, bótalos moitísimo de menos. Cal é a parte que máis che gusta do teu traballo? Pois mira, gustame moito viaxar. Eu ando de xiras. Andar de xira é andar de concertos dun lado a outro, non? Vou estar en Ferrol cantando en maio, creo que o 29 de maio. Entón, cando vas a cantar, pois tamén vas a comer un restaurante, vas a comprar roupa, ou vas ás fendas, ou vas aos parques das cidades, e coñeces a xente, e vas no avión, e no tren. A mí viaxar gustame moitísimo. Podes contar a anécdota de cando che confundiron en México cun actor de telenovela? Hai moitísimos anos, pero moitos, 20 anos, ou 15 anos, ou 10 anos, non sei. Vía un actor, bueno, penso que todavía existe, ten que estar por aí, que chamábase o actor Andrés Suárez. Min. Entón, nunha entrevista en México, que está moi lonxe e moi fermoso, hai moi boa xente por aí, pois nunha televisión que chamábase Televisa, hai moitos anos, eu entrei no plató para facer unha entrevista como esta que estou facendo con vosotros, pero equivocaronse e pensaron que eu era o actor das telenovelas. Facíame preguntas de novelas e do actor Andrés Suárez, e de non sei que película, e de non sei que máis, eu non tiña nin idea de que me estaban falando, porque eu son músico, non son actor. Pero reíme moito, como acabo de rirme agora mesmo grandes a vos. Cantos discos tes? Pois mira, acabo de publicar un, que é o derradeiro, que é o 10º disco de estudio. Teño 10 discos. Este último chamase Lúa. Como foron os teus inicios? Pois mira, os inicios de todo, da música, do deporte, se queres son médicos, pois, ao principio ten que ser moi duro, ser difícil. Es que estudiar moito, es que traballar muchísimo, pero sempre vale a pena. Sempre é moi fermoso vivir do que che gusta. Hai que estudiar, e se estudias, saeche ben. Que consello lle darías a alguén que quere dedicarse á música? Pois acabo de dicilo, eso é moi importante, En todo, como se queres cociñar, como se queres levar avións polo ceo, tens que estudiar moitísimo, ou ser enfermeiro, ou ser o que sexa. Entón é moi importante, non penses que sen estudiar as cousas saen. Tens que facerlle caso aos teus pais cando che digan que estudies, ti estudias, e de mañana vas ter traballo. Sabemos que acabas de sacar un novo disco. Como foi esa experiencia? Pois é unha experiencia moi fermosa porque vou ir tocar a Ferrol, por exemplo. Eu non teño a miña familia e vou estar aí uns días, eu creo. Así que está sendo moi fermoso. Mira, mañá canto en Zaragoza, logo canto en Madrid, logo canto en Córdoba, en Almería. Ando todo o día traballando e eu teño moitas ganas de traballar, por xa. Que estilo de música tocas? Pois mira, a min chamanme cantautor polo que xa vos expliquei antes, non? Que é unha persoa que compón as súas cancións, que as escribe e as canta. Así que eu penso que a miña música é de cantautor ou de canción de autor, chamase, vale? Pero tedes que escoitar de todo, Os cantautores, e o blues, e o jazz, e o pop, e o rock, todo. Por que a túa primeira canción chamábase Diana? Porque era unha cativa que a min gustaba, non me facía caso. Entón, escribín Diana. Para rematar este episodio, gustanche os pementos de Padrón? Os pementos de Padrón gústanme moitísimo, pero moitísimo, a miña comida favorita.